Eu tuve un problema de trastorno de conducta alimenticia, o cal me levou a quererme quitar a vida varias veces. A primeira vez tiña 15 anos, a segunda 17 e despois con 21. Entón vin que había poucos recursos. Por iso eu desde o principio dixen poñer un teléfono 24 horas, porque o simple feito de sentirse escoitado axuda moitísimo a unha persoa. Que importante é isto. Xa escoitastes, ata en 3 ocasións tentou sacar a vida, suicidarse, este rapaz que agora ten 37 anos, Miquel, e que co seu testemunho, que hoxe queremos escoitar aquí na Hora Galega, axuda a moitísima xente a deixar atrás as ideas suicidas. Agora coñecemos a súa historia. Antes de nada queremos poñer aquí sobre da mesa todas as ferramentas existentes se precisades axuda. Vedes aquí arriba un teléfono, o 024, e Yaiza. A pregunta é, se marcamos isto no noso teléfono, estes números, 024, 024, que atopamos ao outro lado da liña telefónica? O 024 é o teléfono de atención á conduta suicida. Detrás del hai 50 persoas expertas en materia de medicina, de psicoloxía e de enfermaría que o que fan é escoitar activamente e sen xulgar a outra persoa que está do outro lado da liña. Precisamente din estes expertos que nos pode parecer algo ben sinxelo, pero que o simple feito de escoitar e que note que temos vontade de axudarlles serve moito máis do que pensamos. Desde que botou a andar hai 3 anos, esta liña recibiu máis de 300.000 chamadas e está operativa ás 24 horas do día. E Yaiza, se falamos de Galicia, dende logo sorprenden os datos que dá a Sanidade, non? Que di que nos últimos 5 anos aumentaron os casos de trastornos mentais. E se falamos de fai 5 anos, temos que falar dende a pandemia, non? Claro, precisamente desde a pandemia, Galicia está á cabeza no consumo de antidepresivos en España. Ata ese momento éramos a segunda comunidade, pero desde a chegada da pandemia lideramos o consumo destes medicamentos. Precisamente neste momento, Galicia supera a media española do consumo de antidepresivos nun 52%, e un dos motivos que pode estar detrás deste altísimo consumo é o envellecemento cada vez máis acusado da poboación. Sen dúbida son cifras que nos teñen que levar á reflexión, é unha realidade durísima, pero é unha realidade da que hai que falar, así o dimos os expertos, as expertas, para poñelo sobre da mesa e que a xente que poida ter algunha idea suicida poida tomar medidas e deixalas atrás. Mirade, falábamos deste rapaz, volvendo a Galicia, onde o ano pasado se contabilizaron máis de 300 suicidios son un ano, casi nada, un por día casi. Miquel ten 37 anos e agora con 37 anos sabe perfectamente o que viviu, o que se lle pasou pola cabeza, e iso axúdalle moito a axudarlle a moita outra xente. Mirade, intentou sacarse a vida primeiramente con 15 anos, despois volveu a intentar con 17 e con 21. E Miquel fala de que isto é moi habitual, moi común. Parece que estás ben e de novo volve a haber unha recaída, non pasa nada. Aí están os expertos para axudar. Miquel contanos que é fundamental tamén a familia e os amigos. No seu caso non os tivo e aínda foi máis difícil sair. Bueno, Miquel, hoxe imos falar de suicidio, que ademais é algo que non se adoita falar nos medios de comunicación, o tema do suicidio. Exactamente, como que é un pouco tabú, un pouco estigma, non? Pero, bueno, pouquinho a pouco xa está chegando ese momento, non? De facelo. Sempre que o fagamos desde a millor cautela, con datos fehacientes e sen falar xa máis do que son as técnicas do suicidio, non? Facemos un acto de prevención, de axudar as persoas que poden estar pasando mal e dicirlles non estás só, non estás soa, hai saída, non? Pois eu tuve un problema de trastorno de conducta alimenticia, o cal me levou a quererme quitar a vida varias veces. Entón vin que había poucos recursos. Unha vez que saín adiante, digo, por que non estudiar a abordaxe da conducta suicida? A primeira vez tiña 15 anos, a segunda 17 e despois con 21. Se cara, pois durante un tempo sintes que estás moi ben e podes ter recaídas. No meu caso, tuvena. Eu, tanto socialmente como a nivel familiar, non tuven ese apoio. É un 60% ou incluso un 70% da recuperación dunha persoa, non? Por iso eu, desde o principio, dixen poñer un teléfono 24 horas, porque o simple feito de sentirse escoitado axuda moitísimo a unha persoa.
Nos damos unha axuda telefónica, como che digo, 24 horas, pero damos terapia individual, terapia grupal, fallemos talleres de prevención, tanto con nenos, con adultos, con persoas maiores. Falando de datos, Galicia está a cabeza en suicidios ou en intento de suicidios? Estamos a cabeza de España e estamos a cabeza de Europa. Timos unhas taxas en Lugo de feito que duplicamos a taxa nacional e aparte que temos que ter en conta que por cada suicidio aproximadamente 18 persoas o intentan. É moi destacable que a primeira causa de consulta psicolóxica entre rapaces novos menores de 30 anos é a conducta suicida en psicólogo, que un de cada 4 rapaces sufre de autolesións. As profesións máis vulnerables do suicidio veñen sendo primeiro as forzas e corpos de seguridade do Estado, os sanitarios son a terceira categoría profesional e a segunda son os gandeiros e agricultores. Que non o vinculemos só con que lle pasa a outros, sino que nos pode pasar a nós. Eu non quería poñer Stop Suicidio Galicia no escaparate polo tema de que a xente non vira suicidio, non? E puxen bolboretas amarelas e é porque as bolboretas, cando chove, hai tormenta, adoitan ir ao seu nido. Extrapoleino ás persoas, cando hai tormentas na vida, non? É mellor que vayamos ao noso nido e coller máis forza para despois voar máis forte. Bueno, nos hoxe dende Hora Galega tamén vos lo queremos dicir, sempre hai saída, na vida sempre hai unha saída, e se en algún momento vos pasa pola cabeza pois algún pensamento intrusivo, algún pensamento escuro, que saibades que tendes con quen falar, que hai un teléfono que funciona as 24 horas do día, os 7 días da semana e é completamente gratuito. É o teléfono da esperanza. E cando chamades a ese teléfono, ao outro lado, hai unha serie de persoas, hai uns voluntarios que están formados para escoitarvos e para darvos apoio e axuda neses momentos que estades pasando unha terrible crise emocional. E hoxe na Hora Galega queremos poñerlle cara a esas persoas que están aquí para axudarnos a todos. E a mensaxe que nos dan eles é dende logo clara: se temos un problema, por favor, pedide axuda. Quen está deprimido ou que ten unha idea suicida sai da depresión por el mesmo. É dicir, os demais, o que podemos é facer unha axuda. Chaman máis de 8 da noite aproximadamente ata as 2 ou as 3 da noite. E a xente sinte máis que lle apreta a soidade e apreta os seus problemas. Que número hai que marcar se queremos falar con este teléfono? A nivel nacional 717-003-717. Itinerario é 2 cursos de desenrolo personal e facemos un terceiro xa de axuda en crise. A primeira columna corresponde á soedade, chamadas de personas que se sinten soas. As seguintes é ansiedade e depresión, e a terceira causa sería a de conduta suicida. As ideas, hai moita xente que comeza a pensar que o seu sufrimento é moi forte e entonces comeza a ter si vale a pena vivir ou non. O que el quere facer é poñer termo ao sufrimento e non tanto a vida, e que pode ver outras solucións posibles. Se está en un suicidio en curso, o que temos que facer é chamar a 112, é dicir, para que actúe. Hai historias moi duras, pero hai algunhas que, ainda sendo duras, son bonitas. Dame moito a cambio. Ese sentir que estou poñendo algo para os demais, sabes? Para axudar a que as persoas señan máis felices. Acompañar, sempre. Escoita, acompañamento, que esa persona se sinta sin xuicio, que poda expresar todo o seu clima emocional. Eu a soledade que máis sinto, que máis valoro, é a da persona que está acompañada, pero se sente solo. Unha persoa que decía que tiña claro que ia suicidarse, pero afortunadamente, por lo menos eu falei, por lo menos durante 3-4 anos. Eu penso que moita xente non sabe aínda do teléfono da esperanza. Eu aconsello a todo o mundo, chama
chama, que che vai salir quen ti non conoces, nin te conocen a ti, podes falar tranquilamente. Mira, a maior parte das persoas que chaman por súa idade é porque non se sinten escoitadas, necesitan escoita. E eu sentía que eu podía escoitar. Sentimos que facemos un traballo que vale a pena.